Que tal, como están? Benvidos ao noso preguntoiro. Levamos unha semana de análise do que foi este ano 2017 a nivel municipal aquí en Santiago e rematamos neste venres co Goberno de Compostela Aberta. Temos a súa voceira, Marta Lois. Marta, benvida, moi boas. Moitas gracias, Silvia, un placer. Pois, para comezar así, por dar unha pincelada, digamos, non sei se vostede tería un titular que resumira para Compostela Aberta o que foi este 2017, estes 12 meses que rematamos. Bueno, pois tal vez un titular non, pero si unha frase que un pouco resuma é que o período de Ecuador de goberno, onde estamos en proceso de consolidación das políticas que iniciamos en 2015, non? Proceso de consolidación das políticas, recollendo, se queres un pouco un titular, recollendo froitos das sementes pasadas, sería un pouco. Bueno, pois que comezamos con esa frase, agora imos ir afondando en distintas cuestións. Eu repasolle un pouco que contaron dende a oposición esta semana, estes días aquí no preguntoiro, tanto Rubén Cela como Paco Reyes, como neste caso Alejandro Sánchez Brunete, que veu por parte do PP, falaban dunha idea xeral que xa repetiron durante todo o seu mandato, que lles falta a vostedes capacidade de xestión no día a día, e falaban ademais de non ser bons negociadores. Poñían exemplos de grandes proxectos que están sobre a mesa, como a depuradora ou a intermodal. Vostedes como que responderían a esa análise que fan dentro da oposición? Nós creemos que esa non é unha visión correcta e un pouco si pulsamos tamén a opinión da veciñanza dos últimos meses vese que o Goberno de Compostela Aberta vai facendo cousas, vanse vendo na cidade importantes melloras. Negociadoras ou con peso, eu creo que fomos quen este ano, hai un dato moi importante, por exemplo, tamén na captación de fondos. Se non fóramos capaces de negociar, se non fóramos capaces de atender a eses recursos importantes, moitas veces que están en outras institucións, fundamentalmente na europea, non teríamos prácticamente esta expansión tan importante de fondos europeos, casi alrededor de 20 millóns de euros, entre o Smart Iago, o proxecto da EDUSI, o proxecto en cultura das Women Arts e o 1,5 millón de euros que captamos tamén para a mocidade, para proxectos de formación. Entón, creo que, bueno, aínda que a oposición ten que facer o seu papel e as súas críticas son consustanciais o papel que teñen, eu creo que non fan xustiza o que pouco a pouco se está vendo na cidade, non? Vostedes consideran, polo tanto, que si teñen boas relacións institucionais con outras administracións, polo que dicimos, porque ao final esas administracións están implicadas en moitos proxectos da cidade, como o Goberno Central ou a Xunta, ou incluso esa captación de fondos europeos. Compostela é a capital do país e, polo tanto, nese marco, sen dúbida, temos o compromiso de chegar a negociacións, de chegar a acordos e de facer consensos. Mesmo hoxe, o alcalde estaba na Deputación da Coruña asinando un convenio con outros 4 concellos para o tema da Vía Verde. Creo que sí, somos quen tamén para o tema da intermodal ou para outras grandes infraestructuras, temos o compromiso dunha capital de país que se pon á disposición de todas esas necesarias relacións institucionais e, polo tanto, discrepo desa visión de que non fagamos acordos ou non levemos compromiso coas outras administracións, ao contrario. Bueno, porque vostede, se lle pregunto por... Agora falamos destes proxectos da intermodal, da depuradora, porque quizáis son os que máis temos na mente, os máis visibles, non? Pero se lle pregunto por algún proxecto en concreto ou algunha liña que vostede destacaría deste 2017, cales son para Compostela Aberta esas bases deste ano? Se me permite, Silvia, antes de falarche un pouco de 5 eixos que creo que son moi importantes na consolidación desas políticas das que che falaba antes, sí tamén quería dicir que este 2017 é o ano un pouco que fomos quen de recuperar o pulso ou de collerlle o pulso tamén á administración local e facendo un pouco un símil, unha metáfora co deporte, fomos quen de mover músculos que ata agora non se movían ou que tal vez nunca se moveron antes, fomos quen de tonificar eses músculos na cidade e, polo tanto, eu creo que sí que se está vendo importantes cambios. En que áreas? Ben, eu creo que unha das liñas, estrategias e compromisos claros dende que comenzamos en 2015 é o que se chama a Compostela social, non esa aposta irrenunciable por erradicar as desigualdades sociais, por erradicar a exclusión social e fundamentalmente tamén poñendo o foco nas familias máis vulnerables, poñendo o foco nos nenos e nas nenas, poñendo o foco nas persoas maiores. Como?
pois con recursos. Non hai que esquecer que este ano adicamos máis de €500.000 para as bolsas comedor, para apoio para material escolar, para material e apoio a actividades extraescolares, apoio en actividades de conciliación e €1,5 millón tamén para a mocidade en proxectos formativos, itinerarios formativos. Polo tanto, en ese sentido, creo que o compromiso, claro, a renda de garantía básica tamén sigue un novo impulso e a Compostela social é unha das dimensións desa Compostela que tanto queremos, ou a Compostela que quero máis. Pero hai outra área, se queres que continúe con estes 5 eixos, como é a Compostela cultural. Para a Compostela Aberta, estamos convencidos que o 2017 foi tamén o ano de consolidación de Compostela como gran referente cultural do país, tanto en calidade das ofertas das actividades culturais como da diversidade. Este ano houbo moitísimas actividades, houbo rap, houbo hip hop, houbo regueifa, houbo narración oral, houbo a SELIC, a Semana do Libro, onde se traballou conxuntamente coas librerías locais e coas editoras. Houbo festas descentralizadas apostando polos barrios, houbo unha aposta por os grupos locais, houbo unha aposta por os artistas emerxentes e nese sentido, insisto, creo que a Compostela cultural que queremos máis é a Compostela de referente tamén para o país. Serían dous dos eixos, hai outros tres. E que nese sentido, Marta, no da actividade cultural é que estou recordando que foi tamén unha das críticas que se levaron a cabo durante este ano o goberno de Compostela Aberta, sobre todo o PP falaba de que a capital de Galicia perdera moito peso a nivel cultural. Polo tanto, vostede nega totalmente esa... Nego porque hai unha gran riqueza, hai unha gran diversidade e novidade de accións. E ademais estamos convencidas de que o ano que ven, o ano 2018, vai a ser o ano donde todo este proceso de inicio, digamos, de recuperación dese orgullo de capitalidade cultural, pois se vai a ver máis claramente, pero fundamentalmente sobre os eixos dos que sempre pivotamos, non? Parroquias, barrios, diversidade, aposta por os artistas e por os artistas locais, e moita oferta de calidade para Compostela. Sen dúbida, creo que en ese sentido os retornos que nos veñen dos veciños e veciñas é que así foi, non foi unha aposta por chegar a moita xente. Pois falaba vostede de 5 piares, falamos de cultura, falamos do ámbito social, que outros ámbitos destacan vostedes? Hai outros 3 piares, explicoos brevemente. Pois eu creo que tamén é importante insistir que hai unha aposta dende o goberno por a Compostela das mulleres, ou pola Compostela do territorio das mulleres, en dous eixos. Un, moi transversal, é dicir, todo o goberno tamén implementa políticas transversais de xénero nas súas áreas, non solamente dende a área de igualdade, e por outra, este ano, como sabedes, pois inaugurouse, abriuse, en homenaxe tamén a Xoana Torres, a casa históricamente demandada polos colectivos feministas, como é a Casa Xoana Torres. Seguimos cunha campaña de sensibilización contra a violencia de xénero, que en este momento podemos casi decir que é referente tamén de país, que é Compostela en Negro, contra as violencias, que este ano alcanzamos ata 70 concellos, e sobre todo pois a construción pouco a pouco de unha Compostela amigable e inclusiva tamén para as mulleres dende unha mirada feminista. Sería ese terceiro piar. Pois imos continuar con máis piares. É certo que cando presentan os orzamentos tamén van moi reflectidos aí esas liñas de actuación que vostedes queren levar a cabo, porque ao final ese é o documento que marca un pouco as súas actuacións, non? A folla de ruta. Logo falaremos tamén deses orzamentos de cara ao 2018, pero deixolle que nos explique eses dous eixos que nos quedan. Nesa Compostela que eu quero máis, pois tamén hai, por suposto, unhas políticas moi centradas nesa idea da Compostela verde, non? Unha Compostela que está tamén enmarcada nunha aposta por a recuperación, por o cuidado de todo o noso patrimonio natural e medioambiental. Pois debemos de incluir deste 2017 proxectos importantes como as illas de compostaxe, o proxecto Porta a Porta de recollida de vidro, o peche este ano xa dese contrato de suministro eléctrico con enerxía 100% renovable e, por suposto, como ben sabe moita xente que disfruta do propio cinturón verde do Sar, a recuperación das brañas, e moi prontiño tamén a recuperación do denominado bosque do Banquete de Conxe, que estará listo para o mes de marzo. Polo tanto, dende a Compostela Verde, accións todas enmarcadas, como decía, en seguir poñendo en valor e cuidando, dando moito mimo o gran patrimonio verde, o gran patrimonio medioambiental
que temos en Compostela, non? E coas enerxías renovables e coa aposta por as economías tamén circulares neste eixo, non? E que nos falta, polo tanto, que vostedes quixeran destacar Pois destes faltanos meses? algo que tamén é unha resposta a algunhas ás veces das observacións críticas da oposición, que si non temos, si non dialogamos ou si non abrimos consellos participativos. Creo que outro das marcas de Compostela Aberta e do goberno en particular foi na aposta por facer unha Compostela participativa. En que sentido? Pois con dous eixos fundamentais. Dende xaneiro iniciamos o que se chaman os ao vivos, o goberno, como sabes, asisten aos diferentes barrios da cidade a render contas e, sobre todo, a escoitar aos veciños e veciñas con todas as críticas que nos queiran facer e que nos fan de maneira moitas veces pois xusta e, sobre todo, tamén a escoitar as suxestións e nos a render contas das cousas que se van facendo. E dentro da dimensión participativa, outra que iniciamos, non no 2017, senón no ano anterior, pero este ano incrementamos os orzamentos, é os chamados orzamentos participativos, 1,5 millón de euros para que a veciñanza decida en que se pode gastar en determinadas áreas os orzamentos que son os recursos de todos e de todas. Entón, creo que é moi importante ver que en este sentido tamén o goberno está facendo unha innovación no marco das políticas públicas por implementar maior democracia directa, maior participación, maior cercanía e contacto cos veciños e veciñas de Compostela. Pois falaba vostede dese contacto cos veciños, de tamén as observacións que poidan facer dende a oposición. Vostedes consideran que fan autocrítica, que aceptan esas observacións ou esas críticas, neste caso, pois que sexan constructivas, non? E que toman nota para mellorar algúns aspectos? Bueno, eu creo que un pouco vendo o camiño andado polo goberno nos 2 últimos anos, eu creo que o goberno toma nota, moitas das nosas frustracións, sobre todo do primeiro ano, tiña que ver cos tempos, non? Entre as expectativas e os tempos nas que demoraban a veces executar as políticas que queríamos. Fixemos autocrítica nese sentido, hai erros, pero tamén hai moitas cousas que están saindo ben e o que tratamos é que cada ano podamos facer mellor as cousas e que a xente lle podamos resolver os seus problemas e que mellore a súa calidade de vida. Falábamos antes deses orzamentos que xa está presentado ese documento onde se recollen todas esas propostas que vostedes queren poñer en marcha durante o 2018, falta que pase polo pleno, que sexa aprobado definitivamente, parece que non vai haber problemas porque tanto PSOE como o BNG xa expresaron a súa intención de facilitar que saian adiante eses orzamentos, pero non sei se lles queda un pouco unha espiniña de que non lle dean directamente un voto a favor, un apoio rotundo, porque sí que falan de non poñer a trancos, pero tampouco teñen ese apoio absoluto. Bueno, eu creo que, como decía antes Silvia, hai uns roles establecidos tamén no xogo da oposición e a oposición, especialmente o Partido Socialista e o BNG, sabe que fixemos e seguimos facendo grandes esforzos en incorporar moitas das achegas que os grupos da oposición fan aos nosos orzamentos. A proba está aí e, polo tanto, eu creo que en este caso, cando falamos de non votar a favor, pero unha abstención, é unha abstención que se entende como unha acreditación aos nosos orzamentos. E nese sentido estamos satisfeitos porque houbo diálogo, houbo importantes contactos ao longo destes últimos meses. María Rozas reuniuse de maneira regular cos voceiros da oposición e en ese sentido unha abstención, bueno, gustaríanos que votasen a favor, pero sabemos cales son os papéis da oposición e do goberno. Estamos satisfeitos porque, como ben sabes, son os orzamentos expandidos con un peso moi importante, como che decía antes, dos fondos externos, que significa que os veciños e veciñas de Compostela prácticamente lle sae a custo cero todos esos ingresos de fora e que nos van a permitir levar a cabo en 2018 importantes políticas e obras que van a mellorar a fisonomía da cidade e moita obra pública, que se queres tamén che conto un poquinho. E que, en canto aos orzamentos, quería eu tamén facer fincapé en que a oposición está sempre analizando esa execución. Por exemplo, levamos todos estes meses de 2017 analizando que é o que se cumpre do que está aí recollido nese documento. Entón, hai como certa
incertidume ou certas dúbidas de que todas esas propostas que poden estar moi ben finalmente se poidan levar a cabo durante o 2018. Bueno, pues, cales son as expectativas? Aclaramos un pouco tamén este punto. É reincidente un pouco a crítica da oposición sobre o nivel de execución. E eu creo que aquí hai que distinguir un aspecto que ten que ver coa execución no ámbito dos investimentos e decir que no Concello de Santiago históricamente problemas de execución no ámbito específico dos investimentos sempre houbo problemas, digamos casi como un problema estructural que estamos tratando de porlle solución, pero que ven moi de atrás, moi de vello. E, polo tanto, aí a porcentaxe de execución non solamente do grupo de goberno de Compostela Aberta, sino dos anteriores gobernos, do Partido Popular e do Partido Socialista e o BNG cando gobernaban, eran que os porcentaxes eran moi baixos. Pero se botamos unha ollada ao resto dos orzamentos, en mantemento, por exemplo, esta cidade que, como ben sabes, estaba con un grado moi elevado de descoido en todo o que tiña que ver con mantemento, executamos un 90% do orzamento e de media, no resto do orzamento, un 80%. Por lo tanto, estamos razonablemente satisfeitos. Que nos gustaría poder executar máis en investimentos? Pois claro que sí, porque son recursos para mellorar a cidade e estamos traballando nelo, pero non é algo que acontece agora, senón que, como te decía antes, Silvia, ven de vello. Por lo tanto, é un argumento que eu creo que non ten a suficiente solidez como para poñer o foco en que a culpa é do Goberno de Compostela Aberta. Pois rematamos porque me destaque vostede que vai pasar no 2018 tendo en conta eses orzamentos, que destacaría do que se pode executar finalmente para o ano que ven, que temos importante? Pois destacaría, como che adiantaba fai un momentiño, que o ano que ven, aparte de seguir consolidando esas políticas e devolverlle o latexo a Compostela, tamén vai haber unhas políticas en materia de obra pública, de obras moi demandadas de carácter histórico para a cidade, demandadas polos veciños e veciñas, que van agardamos mellorar, por un lado, a fisonomía da cidade de Compostela e mellorar os barrios. E entre esas obras que se iniciarán en 2018, pois está a obra en Castrondouro, está o ascensor de Triacastela, de Batalla de Clavijo, e están obras de calado importante que desta categoría para a cidade que seguiremos facendo. Outro tema importante que levamos traballando en 2017, pois vai a ser en torno á mobilidade. En 2018 é o ano clave e estratégico tamén para acabar de pechar as liñas estratégicas dos buses para a cidade, non? E esas son, digamos... Recordamos que está presentado, non, un plan de transporte público, pero ainda hai que desenvolvelo, non? Hai que desenvolvelo, pero o objetivo é telo feito en 2018. Polo tanto, destacaría eso, seguir avanzando neses 5 eixos dos que falaba antes, a Compostela cultural, Compostela social, Compostela verde, participada e feminista, pero en este caso, atendendo a todas as demandas nos barrios e obras históricamente demandadas, máis obra pública, máis aposta por eses grandes investimentos que tanto necesita Santiago. Ben, pois verémonos no 2018 para ver como sigue evolucionando todos estes proxectos. Só me queda, Marta, desexarlle unha boa saída deste 2017 e boa entrada no 2018. Como decimos, seguirémonos vendo por aquí. Pois tamén te desexo moi boa entrada 2018 e un placer estar hoxe aquí contigo, Silvia. Moitas grazas. Pois deixámolo aquí, volveremos xa na semana que ven con máis entrevistas. Como sempre, vostedes desexarlles tamén que teñan unha boa entrada no 2018. Graciñas por acompañar.